Agora estou con Agustín Agra, un profesor do noso centro IES Plurilingüe a Cachada, que se prestou para que lle fixera unhas preguntas sobre internet. Vale. Que utilidades crees que lle dá aos teus alumnos con respecto ás túas asignaturas? O primeiro que se me ocurre é a velocidade de transmitir coñecemento en calquera actividade que salga en clase, podemos ver inmediatamente. O único que se me ocurre así a palabra non é negativo de problema é seleccionar información. É moi fácil encontrar moitísimas cousas, pero hai que ter ese puntillo de criterio para decidir cando algo é válido e algo, non? Entón, como crees que influen no seu traballo a nivel de facilidade para obter a información? Mira, vou a partir da base de que calquera dos meus alumnos, ou polo menos o 95%, controla máis internet que a min. Calquera cousa que eu diga, eles van vos ides 3 pueblos por diante. E, polo tanto, basta que eu faga unha suxestión para que rapidamente alguén xa diga profe tal cousa. Entón xa encontrades vos. Nada máis que facilitar. Vale. Entón, pode ser que ao final tamén internet prexudique aos alumnos porque cando buscan algo para facer os deberes ou os traballos terminen buscando calquera cousa en internet e distraéndose. Crees que distraeríanse menos se buscasen información nos libros? Mira, eu fagoche unha comparativa. E a comparativa comigo mesmo, que nunca está ben posiblemente facer ese tipo de cousas. Eu, cando non existía internet e utilizaba atlas e dicionarios, me pasaba exactamente o mesmo. Cando buscaba unha palabra no dicionario, acababa así buscándola. Pero despois de ver outras 25, e dicir, que era o que estaba buscando eu? E un atlas era horroroso. Para buscar unha vila, un río, leva moito máis tempo que no internet, que só o tecleado, pero eu acababa mirando, vamos, o continente inteiro. Entón, sería... Tamén tens razón. Si se quere deixar guiar, depende da presa que teña. E tamén depende co que te líes. Claro, o internet te dá a opción de estar mirando outras cousas que non teñen nada que ver. Ahora, é interesante o que estás vendo, estás aprendendo. Bueno, ao final, es que facer o teu traballo, traballarás máis, pero se no camiño estás descubrindo cousas, pois ben que sexa. Foi unha ferramenta nova, diferente, que dá moitas posibilidades. Todo o positivo que ti queiras ser cando tes diante. Crees que che facilita o traballo ter acceso a páxinas como o Osixa? O Osixa é maravilloso, claro que sí. Permite a comunicación moi rápida. O único que ten que ter todo o mundo é a boa vontade para facelo de forma, digamos, axeitada. O mismo que non se líe con cousas innecesarias, que pide información precisa e que se conteste. Poidamos dedicar os 2 minutos necesarios para devolver a información que nos pide, razonada, concisa e en 2 líneas. Si faz ese pequeno esforzo, é unha ferramenta moi útil. Se non faz, é igual que non digas de palabra que queres comunicarte de outra forma. Si queres facer as cousas de forma chafalleira, non vas a facer ben, nin con internet, nin con Osixa, nin de palabra. Cambiou moito a túa forma de dar clase tras a chegada da internet? No básico creo que non. O que teño son ferramentas máis útiles, máis rápidas e hai cuestións que se poden resolver, quando decir así, en segundos, se digo segundos, 20 segundos, o tempo que pode levar facer un comentario, alguén preguntar, colocar a palabra. Antes desto, tiña que buscar bibliografía e dicir, pois eu creo que teño algo na casa, creo recordar que, tiñas que comprobar, te acordabas, non, levabas unha nota, viñas 3 días despois con un libro lle prestas a unha persona, vas dende unha, isto é inmediato. Hai unha vez, no ano 2008, e si dubido, o miro no momento. Hubo unha gran exposición en Londres que eu vin de coñecer a casualidade, onde se facía unha retrospectiva de Darwin, e Londres inteiro estaba empapelado con unha foto de Darwin, con Photoshop, pedindo silencio, a quen non tiña que. Eu non teño un cartel. Os carteles estaban pegados nos edificios. Dixe eso e inmediatamente encontras esa información. Moi rápido. Veo todo o mundo, a clase inteira. Si te parece interesante, deixas para a seguinte, ou...
Vale, pois iso é todo. Moitas grazas.